Os EPIs que vamos a utilizar para protexernos das picaduras das avispas: pantalón anticorte, que é grosso e evita as picaduras, guantes de desbroce e un casco integral que nos vai a cubrir a parte de atrás da nuca e a cara. Se estamos desbrozando ou talando árboles e nos atopamos con un niño, o que vamos a facer, se o vemos e non nos atacan, separarnos o máis rápido posible, sin facer aspaventos para non decirles onde estamos, e a continuación chamar o 012 para que os grupos de emerxencias da zona veñan a eliminar ao niño e despois podamos seguir traballando con seguridade. En caso de que nos atopemos de golpe con o niño, tanto desbrozando e incluso cheguemos a picalo ca desbrozadora, ou talemos un árbol e o niño este no medio non o deixamos e ao caer as avispas nos ataquen, o primeiro que vamos a facer é protexer a cabeza desta maneira, porque este é un punto onde as avispas van a picar sempre e temos que protexer. Tamén vamos a protexer digamos que a zona do cuello, que é un sitio por onde o veneno podía entrarnos ao corpo moi facilmente. Unha vez que estamos así protegidos, nos vamos a intentar separar o máximo posible da zona onde este o niño. Temos que entender que as avispas, ao picar, generan unha feromona e nos van a perseguir un bo rato debido a ese cheiro desa feromona. Entón, temos que buscar unha distancia de seguridade, polo menos de entre 100 e 150 metros do niño. Unha vez que estemos nesa distancia de seguridade, o normal é que chamemos o 112, sobre todo se estamos sós, para que podan acudirnos o máis rápido posible. O ciclo da velotina comeza en marzo. Para non atoparnos con niños, o normal é facer os desbroces máis gordos, o sea, a maleza de maior altura, entre os meses de novembro e febreiro, porque non vamos a encontrar avispeiros activos. Despois, o resto do ano, que si podemos encontralos facilmente, vamos a desbrozar o mato pequeno, porque o mato pequeno é máis fácil de ver o movimento das avispas, entrando e salindo dos niños, e así evitaremos ser picados. Cando empecemos o desbroce, observar se vemos entrar e salir avispas do niño que poda estar dentro do mato. Se non vemos movimento, empezamos o desbroce. Vamos a desbrozar unha tira de terreo, paramos, quitamos o casco para ver millor e volvemos a observar. Se non vemos movimento de avispas, seguimos desbrozando. E así toda a finca para evitar ataques de niños que estén escondidos no medio do mato.